E ti dende cando fumas? Que? Antes de día non fumabas. Vasme dicir ti a min algo por fumar? Arre hostia, non sabía que fumabas, só iso. Hostia, tía, vas flipar. Atopín a joia da corona. Que? Lembraste desta? Hostia, como pas que sela. A temporada que lle deu a má por ir das grecas. Como odiaba esa chaqueta. E non a sacaba de enriba nin a tiros. Mamá e ti sempre fostes un poquinho charramanjeiras, Papá e eu temos máis estilo. Acordaste cando veu a buscarnos o cumpleanos do Brais con ela posta? Joder, estiveron vacilándome unha semana en clase. Si me convenzo, dame tu ausencia, que sabe a beso. Naino, Brais, que non sabía se mamá había disfrazada ou era a súa roupa normal. Que vergonza. Sí, pero acabaste desenrollados igual. Ai, sí. A que non pillaras ti? Eran bons tempos, Que será agora do Brais? Traballa no hospital. É enfermeiro tamén. É urólogo. Vexo ás veces. Pero é urólogo, en serio. Bueno, tocar os juegos non se lle daba nada mal, así que... Díjoche unha cousa, Ali. Que? Má debería levar esta chaqueta unha última vez. Que dis? Que máis dá? Que quire elegante, unha incineración? Mamá non era de vestidos, ela era así. Berta, non vou a levar a mamá ao tanatorio vestida de rumbera. Que vai dicir Carmencita? Mira, a Carmencita que lle dean polo cu. Que máis dá o que dixan os demais, tanto te importa? Levo anos ignorando que di a xente da miña familia. Ten gracia que mo dijas ti.